Porque o lugar é o lugar este é Santa Mariña. Este é Santa Mariña. Santa Mariña porque está aí unha capilla. Ali onde hai aquele carballo grande que se ve ali por riba. Ali está a capilla de Santa Mariña. Está por ali. Ese regato, vende Tixó, nace lá en Corros Pedriños, vende todo por aí abaixo, e outro ven lá da parte de Frucarei, non daquele regato que se ve lá na cima. Sí. E xuntas aí abaixo, xuntas os dous. Ese chamanlle o mosqueiro, parece que é. O caballo de lá onde arriba, hasta onde se non ve aquí, co tocha, non.